Xornada histórica, primeiro día sen a reixa de Xibraltar e, polo tanto, sen os habituais controis fronteirizos. As 15.000 persoas que traballan na colonia británica xa poden circular libremente. Ponse fin a 3 séculos de tensións diplomáticas. O Concello de Bueu encara a maior transformación urbana en décadas. O proxecto inclúe novos espazos de descanso e beirarrúas máis amplas para os peóns e para favorecer o comercio. Alfonso Rueda destaca que o obxectivo é adaptar o urbanismo dos concellos ás necesidades dos veciños. Presentado o novo plan de normalización da lingua galega. A actualización atende á nova realidade, fomentando o uso do galego en ámbitos como as novas tecnoloxías ou a intelixencia artificial. A Xunta apela ao consenso para que este plan sirva de folla de ruta das políticas lingüísticas da próxima década. Os culpables desta marea avermellada que se podía ver hoxe na praia de Silgar son os mesmos microorganismos que pola noite producen o mar de Ardora. Estes emiten luz ao seren axitados polas ondas ou polo vento. A vista está que tanto poden formar unha marea vermella como iluminar a auga con escintileos azulados. Comezamos, boas noites. Fomentar o uso do galego no eido das novas tecnoloxías, da intelixencia artificial e nos diversos ámbitos do día a día son algúns dos obxectivos da proposta de actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua que se presentou hoxe. Unha proposta que xorde dun longo traballo de 130 expertos para actualizar o anterior plan que databa do 2004. Cambiou o mundo e a realidade que nos rodea e con ela as necesidades da propia lingua. Fostes quen de entender que a lingua é unha responsabilidade social. A lingua é unha gran responsabilidade colectiva. Que ilusionemos os galegos e galegas de toda condición ao redor da idea de que a lingua galega é o principal elemento histórico e social da nosa identidade. A nova proposta enfronta retos como de reforzar a presenza da lingua nas novas tecnoloxías e integrala na intelixencia artificial. Tamén fomentar o seu uso nos distintos ámbitos. Temos que favorecer o uso do galego nos espacios de relacións sociais, no lecer, nas actividades e tamén no ámbito, no eido educativo. O borrador marcará a folla de ruta das políticas lingüísticas da próxima década a través do acordo co resto de forzas. A partir dese consenso, a Xunta contempla a posibilidade de impartir calquera materia en galego sempre que haxa a unanimidade necesaria. Galicia medrou un 2,6% o ano pasado, por riba da media da zona euro e de países veciños como Portugal ou como Francia. Tirou do crecemento, sobre todo, a demanda interna, impulsada polas empresas, cunha forte suba anual dos investimentos, máis dun 4%. E o saldo comercial tamén seguiu en positivo, case 2.300 millóns de euros. Son cifras que debullaron esta mañá na presentación do Anuario do Foro Económico de Galicia. Na presentación deses datos tamén participou o ministro de Facenda, que fixo un chamamento ás comunidades para que senten a negociar o novo modelo de financiamento. Na Xunta responden que esa invitación ao diálogo non é real porque non están atendendo ningunha das súas propostas. A todas as comunidades autónomas, a la Xunta de Galicia tamén, para que se sienten a negociar. Que negocien el nuevo modelo de financiación. Un modelo de financiación que al conjunto de comunidades autónomas inyecta 21.000 millones de euros, en el que ninguna comunidad autónoma pierde recurso. Esa llamada al diálogo es una llamada fake, porque no están dispuestos a cambiar nada. Ayer se puso de manifiesto. No podemos afectar un sistema que se ha hecho sin tenernos en cuenta para nada y que en el caso de Galicia supone una pérdida muy importante de financiación en comparación con el resto de las comunidades autónomas. Máis da economía, datos do IPC. Os prezos aumentaron un 3,2% en xuño en España con respecto a un ano antes. En Galicia o dato queda unha décima por riba. A vivenda encabezou a suba nun mes marcado pola fin da rebaixa do IBE da electricidade e o gas. E a hora de ir ao supermercado, a froita liderou en xuño a suba de prezos. Tamén aumentou o custo da pataca. Pola contra, baixa o prezo dos legumes e as hortalizas e tamén do azucre. E da economía doméstica, as grandes cifras. O gasto en España dispárase ata o 6,4%, o dobre do pactado ca Unión Europea. A advertencia parte da Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal e Financeira.
que engade tamén que as medidas anticrise aprobadas polo goberno de Pedro Sánchez disparan o déficit. O organismo avisa que haberá que tomar medidas a partir de 2027 para cumprir os obxectivos. A Audiencia Nacional dalle a razón a Iberdrola e anula a sanción de 25 millóns de euros que lle impuxera a Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia. O organismo regulador acusara a Iberdrola de manipular os prezos do mercado eléctrico no ano 2013. A Audiencia Nacional non ve ningún delito e basease noutra sentenza penal que xa absolvera a Iberdrola e que sostiña que a sanción da Comisión Nacional de Mercados e a Competencia non se sostiña. E o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia atribúe o pago do IBI do Álvaro Cunqueiro á concesionaria do hospital. O Tribunal anula unha sentenza que obrigaba a Xunta a asumir o pagamento do imposto do ano 2019, que ascende a 1 millón de euros. Agora deberá o pagar a empresa concesionaria, que argumentaba que estaba exenta por contrato. Os xuíces entenden que esa cláusula non se recolle no contrato de concesión e danlle razón á Xunta. En Bueu arrancarán este ano as obras de urbanización da rúa que vertebra a vila, o que supera a maior transformación urbana deste concello nos últimos anos. O proxecto inclúe novos espazos de descanso e beirarrúas máis amplas para os peóns. O obxectivo é transformar a avenida Pazos Fontenla, pola que circulan cada día máis de 4.000 vehículos, nun bulevar accesible, verde e seguro, con máis espazo para os peóns para favorecer tamén o comercio. Boa parte do orzamento irá para servizos que non se ven, como a mellora do saneamento. Despois, cando hai algunha avería, algún problema, acordámonos de que esas obras, se non están, son necesarias. E iso vai levar unha parte importante do investimento e despois, toda a humanización, todas esas vilas que cada vez máis fanse pensando nas persoas que transitan por elas, que viven nelas, que teñen os seus comercios nelas. Na obra, que se fará en 3 fases, investiránse 2,4 millóns de euros, 70% de fondos da Xunta e 30% do Concello. Alfonso Rueda lembra que a Xunta colabora con outros municipios, como Poio ou Carballo, para adaptar o urbanismo ás necesidades dos veciños. E que os concellos son de pequeno tamaño, porque ningún destes é un concello de pequeno tamaño, pero necesitan apoio para poder meterse nestes investimentos. En Bueu prevén comezar as obras este ano e rematalas no 2028. Primeiras horas embalado entre territorio español e Xibraltar. Os principais beneficiados desta histórica retirada son os 15.000 traballadores que cada día tiñan que cruzar ese paso. O presidente español defende que o acordo cumpre os obxectivos que marcara España. Caeu o último muro da Europa continental. Tardamos media década, pero aquí estamos. Desde a pasada medianoite, Xibraltar mira o mundo como a un campos embalados, máis de 40 anos despois. Muy emocionado porque somos dos pueblos que estamos al lado y teníamos una verja y es un poco complicado. Y aquí la política sobra. Unha explosión de alegría. Centos de persoas quixeron vivilo en directo desde os dous lados. Mucha emoción para mí que no tenga ya frontera. 15.000 traballadores transfronteirizos accedíanse esta mañá á colonia británica sen necesidade de amosar ningún documento. Y creo que es el primer día que me llega justo a tiempo mi trabajo. Atrás quedan 3 séculos de historia e longas ringleiras de vehículos e aglomeracións de persoas. Casi que un homenaje a tantas personas que han pasado aquí tantísimas horas. 4 y 5 horas de colas, en moto, en coche, andando. O acordo chega unha década despois do Brexit. As negociacións entre a Unión Europea e o Reino Unido levaban anos encalladas. O presidente do goberno asistía esta mañá ao acto simbólico de desmontarse dunha das portas do lado español. Posteriormente cruzou a fronteira. Es un acuerdo justo que protege nuestros intereses y cumple además con creces los objetivos que nos habíamos marcado en la negociación. Desaparece a reixa, pero non os controis. Faránse no porto e no aeroporto do Peñón. España asume a vixilancia para protexer o espazo Schengen. Xibraltar, pola súa banda, mantén a xestión migratoria local. Cristina Narbona dixolle ao xuíz Pedraz que coñecía a Leire Díez dende 2017, pero que non sabía que estivera organizando unha trama dentro do partido. Narbona, presidenta do PSOE, declarou como testemuña na causa aberta polas supostas manobras para desestabilizar procesos xudiciais abertos contra o partido e contra o goberno. O xuíz Pedraz, Cristina Narbona, dixolle que ve indicios preocupantes na actuación de Leire Díez.
Tamén que a coñecida como fontaneiro do PSOE se puxo en contacto con ela para trasladarlle que tiña información útil e fixo porque se coñecían dende o 2017. Que la he visto algunas veces, sobre todo en aquellos primeros años, pero que lo que yo no conocía en absoluto era que Leire pudiera presuntamente estar organizando una trama dentro del partido. Tras contactar con ela, como reflicte a investigación da UCO, Narbona remitiu a Leire Díaz o que era secretario de organización do PSOE, Santos Cerdán. Este, segundo conta Narbona, non viu nada interesante na información que tiña Leire Díaz. Y Santos Cerdá, preguntado por mí unos días después, me había dicho que no había traído nada de interés. Por tanto, después de eso hay una conversación, que es la que está grabada, ¿no?, en donde ella insiste, y por eso yo le digo, pero eso ya lo has hablado con Santos. Tamén declararon como testemunhas dous fiscais admitiron que se reuniron con Leire Díez e co abogado Jacobo Tejelo e que tras eses encontros informaron o fiscal xeral Álvaro García Ortiz. Malia os diferentes casos de corrupción que van trascendendo, o PSOE recupérase en intención de voto segundo o CIS. O barómetro de xullo do organismo que dirixe Tezano sitúa socialistas no 33% de intención de voto, cunha suba con respecto ao mes pasado. A enquisa realizouse na primeira semana deste mes, cando foi imputada no caso Leire a directora da Garda Civil. Segundo esta sondaxe do CIS, baixarían o PP, Vox, Sumar, Podemos e o BNG. E imos cunha das imaxes do día na crónica internacional. Foi unha xornada de despedidas para o primeiro ministro británico Keir Starmer. Este é o momento en que dicía adeus na que foi a súa derradeira sesión de control na Cámara dos Comuns. Foi un debate pouco habitual, marcado polo ton cordial, polos eloxios e polos aplausos. Starmer, que anunciou a súa dimisión hai 3 semanas, abandonará oficialmente Downing Street o vindeiro luns. Está previsto que o suceda o exalcalde de Manchester, Andy Burnham. Máis asuntos deste mércores. Un incendio forestal en Crecente obriga a suspender a circulación de trens entre Ourense e Vigo. A DIF informa do corte da liña férrea entre Frieira e Filgueira. Segundo o Medio Rural, o incendio comezou ás 5:30 da tarde en Rebordechán e continúa activo. Ante a proximidade das lapas ás vías, a Consellería solicitou a suspensión do tráfico ferroviario na zona. A Fiscalía de Ourense pide arquivar a causa contra o operario cuxo tractor prendeu o incendio que comezou en Oimbra o pasado agosto e que queimou 23.800 hectáreas. O Ministerio Público entende que o tractorista seguía ordes e que as posibles responsabilidades deben analizarse pola vía civil ou administrativa. Sinala que a Xunta, Seaga e o Concello de Oimbra non actuaron con instruccións claras sobre os traballos que podían realizar e as prohibicións vixentes. Unha previsión alerta laranxa por chuvias e treboadas para mañá xoves nas zonas do centro e da montaña da provincia de Lugo. Lugares do interior como Vilalba xa comezaban a acusar esta tarde o aumento de nebulosidade. A EMET predí que poden caer ata 30 litros por metro cadrado entre as 2 e as 9 da tarde. Entre as 2 da tarde e as 9 da noite. Nalgún caso con Sarabia e con episodios treboentos. Pro resto da provincia, a alerta é amarela, igual que no interior de Coruña e Valdeorras. As carreiras ilegais toman o barrio lugués de Abella. Os veciños denuncian que o ruído lles impide dormir e temen que as manobras temerarias dos participantes acaben provocando un accidente. Demetrio Morenza. Sí, preocupación entre os veciños e as veciñas desta zona. Por un lado temen que os mozos e as mozas que participan nestas carreiras ilegais acaben provocando un accidente de tráfico no que se vexan involucrados eles mesmos ou cualquier persoa que nese momento este paseando ou circulando por esta zona. E a outra queixa fai referencia aos ruidos insoportables que se producen sempre de madrugada, o que fai imposible poder descansar e conciliar o sono con eses ruidos das derrapaxes e tamén dos trompos, así como dos berros dos propios mozos participantes. Unha zona que está estratégicamente porque dende aquí, en caso de presencia da policía, permite esa fuxida rápida cara á estrada de Madrid. A pé de Medianeira, un individuo dalles o sinal de saída. Un día máis comeza a carreira ilegal de coches e motos na rúa Orquídea, do barrio lugués de Abella. Non se ve, pero escoítase o ruído da derrapaxe ao xirar na rotonda. Desde hai uns meses as quedadas son case diarias, sobre todo de madrugada. Converten nun suplicio pros veciños intentar conciliar o sono.
pasa todos os días haciendo ruido a la noche. E os que viven aquí para atrás xa chaman unha chave veces a policía porque non dan dormido. Tens que ir a traballar, están ás 4 ás 5 da mañá facendo un escándalo por aí. Ruido de, non sei se son de motos ou de coches, pero unha cousa horrible, pero horrible. Neste vídeo vese un coche a toda velocidade co copiloto co corpo fora da fiestra. Ademais de polo ruido, os veciños preocúpalles que acaben provocando un accidente grave. Un día salen pola acera e levan por adiante, non? É verdad, porque van con velocidade, bueno, nin que estuveran facendo un rally. E piden que alguén lle poña remedio. Que vayan alá po monte ou para onde seña, que non molesten a nadie. Ou ten meter máis policía, porque se non han controlado eso... O problema non é novo na cidade. Hai uns meses graváronse estoutras imaxes de carreiras ilegais no polígono das Gándaras. Estamos no exterior. O Reino Unido prepara un novo paso na regulación das redes sociais pros menores. Imporá un toque de queda digital pros adolescentes de 16 e 17 anos. A proposta prevese que entre en vigor o ano que ven xunto coa prohibición das redes sociais para menores de 16. Londres, María Sabarís. Keir Starmer quere que a mocidade teña unha relación máis xa coa tecnoloxía, por iso unha das súas últimas propostas como primeiro ministro é que os mozos de 16 e 17 anos teñan bloqueado por defecto o acceso a aplicacións como Instagram, TikTok ou YouTube entre a medianoite e as 6 da mañá. A diferenza da prohibición das redes sociais para os menores de 16 anos que se anunciou o pasado mes de xuño, esta limitación non é obrigatoria. Os usuarios poderán desbloqueala accedendo ás súas contas. Ademais, tamén se restringirán funcións como a reproducción automática de vídeos ou o chamado scroll infinito. Tal día como hoxe de hai 29 anos, un brutal asasinato conmocionaba o mundo e a industria da moda. Gianni Versace morría a tiros ás portas da súa mansión en Miami. Foi un crime de película pola personalidade e a dimensión da vítima. Gianni Versace morreu no cumio da súa carreira aos 50 anos tras revolucionar o mundo da moda nos anos 80 e 90. Polo perfil do seu asasino, Andrew Cunanan, un mozo que vivía de prostituirse entre homes maiores e ricos e que xa matara antes brutalmente 4 amantes. Aínda hoxe non está clara a motivación do crime nin a relación entre ambos tras coñecerse 7 anos antes nunha discoteca. Cunanan disparoulle 2 tiros no pescozo cando se dispoñía a entrar na súa fastuosa mansión en Miami Beach. Volvía de almorzar e comprar unhas revistas. O seu asasino estaba nese momento na lista dos 10 máis buscados polo FBI. Seguiron o seu rastro durante unha semana. Localizárono nunha casa flotante. Para evitar ser capturado, disparouse na cabeza coa mesma pistola que usara para matar a 3 de 4 víctimas anteriores. A primeira foi a martelazos. A mansión de Versace, Casa Casuarina, pasou por varios donos e hoxe un hotel de luxo. A Casa Versace sobreviviu á morte do seu creador. A súa irmá Donatella logrou mantela a flote tras vivir unha profunda crise persoal e empresarial. Despois de 43 anos, segue aberto o único cine rural permanente de Galicia, na localidade de Leiro. Non é só un lugar onde desfrutar das películas nun espazo de proximidade, tamén acolle un auténtico museo con tesouros da sétima arte. Desde cativo mantén acesa a paixón polo cinema e todo o que o rodea. 6 décadas leva coleccionando todo tipo de artiluxos e recordos das estrelas da gran pantalla. Un cento de gramófonos, decenas de proxectores, milleiros de discos, en fin, un museo que non para de medrar. Fai pouco tempo que comprei, puxeno en marcha, sustituínlle o que é a lámpara que dá moito calor, sustituína por unha linterna. Esta é unha película Tiempos Modernos de Charlot. Comezou de axudante no antigo cine de Leiro e no ano 1983 abriu a súa propia sala. Dende entón, con moita vontade e poucos recursos, foi mellorando as instalacións. Hai pouco renovou o chan. Foi un gasto bastante grande, pero bueno, por lo menos agora pois quedou millor e non sei, eu procuro sempre pois darlle o millor ao público, non? Xa avanzado o milenio mudou o vello proxector de celuloide por un reproductor digital. Incorporou tamén a tecnoloxía 3D. Agora xa pensa en apuntarse á última tendencia nos cines, o láser. Que se aforra casi un 50% de luz e aparte a calidad que dá mellor brillo, mellor contraste, ou sea, máis luminosidade e aparte pois que non se quenta tanto, non necesita tantos extractores de calor. Un romántico que segue cautivado polos sons e as imaxes da sétima arte.
Imos falar agora de outro tipo de soño, o soño de voar. Aos seus 90 anos, Amelia decidiu saltar en paracaídas. Foron uns segundos de caída libre a máis de 200 km por hora e logo uns minutos de descenso suave. Así lle foi a Amelia. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Pois perfectamente ben. Amelia tiña o claro. Pois en principio imos subir ao ceo e baixar depois. Pero baixar a 200 km por hora. ¿Nerviosa? No. Nada, tranquila. Nada. 90 anos de muller. ¿Qué tal? ¡De maravilla! ¿Bien? ¡Ay, de maravilla! Despois dos segundos de caída libre, comezan os minutos de descenso en paracaídas. Ahora aquí non vai aire. ¡Ay, de maravilla! Un pouco de frío, pero va. ¡Ay, de maravilla! ¡Ay, qué sensación más buena! ¿A que sí? A sensación de voar. Da caniza ao ceo para logo baixar. ¡Ay, o que me estaba perdendo, Non en van, Amelia é nome da aviadora. E do ceo ás nosas costas seguro que nos últimos veráns se escoitaron falar moito do mar de Ardora en Galicia, pero igual non saben como se forma. Nestas imaxes gravadas en Sanxenxo vemos a presenza de dinoflaxelados, uns microorganismos que teñen esa cor alaranxada e que son os que emiten luz cando son axitados polas ondas, polo vento ou por calquera outro movimento. E disto pasamos a esta maravilla azul pola noite. Durante os últimos días o mar de Ardora puido verse en varios areais galegos, entre eles a Praia da Lanzada, atraendo unha chea de visitantes para contemplalo, pero seguro que haberá máis oportunidades durante este verán. Poucos artistas tan vencellados a Rosalía de Castro como o músico berciano Amancio Prada. E por axudar a coñecela alén de Galicia, a Fundación Rosalía entregoulle a súa insignia Rosa de Galicia na Casa Museo de Padrón, no 141 cabo dano da morte da poeta galega e no 50 aniversario do primeiro disco dos 4 que Prada lle dedicou. Logo ofreceu un pequeno recital. Este sábado chega a Coruña Alejandro Sanz, na que será a única parada en Galicia da súa xira. Algúns dos seus fans levan nestes momentos máis de 36 horas facendo cola ás portas do recinto. Juan Carlos de Valladolid e Cristina de Asturias levan facendo cola desde o martes a primeira hora. Pasarán 5 días e 5 noites ás portas do Peirao de Batería para poder ver o seu ídolo Alejandro Sanz. Y entonces nos vamos turnando entre los 5, unos descansamos, otros estamos aquí, para hacer un poco más llevadero. Pero bueno, hemos pedido vacaciones para hacer esto e intentar vivirlo lo mejor posible. Levan décadas seguindo. Carolina, como presidenta do Club de Fans en Venezuela, tivo ocasión de coñecer o artista e desde que vive en Galicia non perde ocasión de velo. Creo que me reconoce si me ve en primera fila este sábado. Organízanse entre eles, apuntan os nomes para que se respecte a orde de chegada. Xa van máis de 20 anotados. Suele haber buen ambiente y disfrutamos mucho el tema cola. Nos juntamos, no somos todos del mismo sitio, te juntas con gente que es como tú, súper sancera, lo pasamos bien, las cosas como son. Alejandro Sanz non actuaba en Galicia desde 2023, foi en Vigo. O da Coruña será a única parada en terras galegas da súa actual xira e agora que... Pero no te vi, si no estás, solo soy un zombie a la intemperie. A ti me fui a buscarte a ti, ahora el dragón se ríe de mí.
mesmo considerou a culminación de toda unha vida de traballo. E non é precisamente a máis coñecida. É unha capela branca nunha estrada secundaria da Provenza francesa. O artista non era relixioso, pero unha monxa que ao coidara logo dunha operación amosoulle os bosquexos para reformar unha pequena capela e pediulle consello. Matisse implicouse tanto que vendeu obras súas para financiar a obra e deseñou ata o último detalle neste lugar de recollemento que hoxe é Patrimonio Nacional francés. Feliz noite, ata mañá.